Pois aquí estamos, Maica e eu, porque imos presentar esta súa obra maravillosa, esta súa obra, La Casa de la Mina. Bueno, Maica Gorgal, non deixen de ler esta preciosidade, porque a min esta Sara téncheme enamorada, Maica. Que muller máis interesante. Oye, pues alégrome un montón de que che atrapara un poquinho Sí, a historia. atrapoume. Bueno, que lle podemos decir aos nosos seguidores para que entren neste mundo do ouro negro, nesa Galicia do 41, non? Bueno, que aquí recoñese moitas das cousas que foron verdade, que aquí recollese tamén unhas pinceladas do que supuxo o Wolfram para a nivel internacional durante a Segunda Guerra Mundial, que ao mellor é un tema un pouco descoñecido. Sí. Tamén todo o que era a trama de espionaxe, de contrabando, de redes de salvamento, que eu non coñecía hasta que empecé a investigar un pouco e Pois vechase empezar a moi traballar. ben documentada, Bueno, Tiveches que mover aí, non? intentei no, pero foi moi bonito aprender todo isto. De feito, das desgracias a unha fonte das que Sí, te axudou, non? fontes, unha fonte real de primeira man, pois, Uh-huh. que é o máis importante, o máis interesante deste libro, non? Que eran as anécdotas e as fontes reais. Esas diferencias de clase, eses problemas de muller de pobo, eses fanatismos relixiosos que cantas veces frearon a felicidade da xente, Maica. E siguen o facendo, mal que nos pese, as diferencias sociais siguen estando aí, a religión sigue sendo unha garra tremenda, especialmente nas mulleres, máis naquelas épocas, evidentemente, hoxe creo que nese aspecto progresamos un pouquiño, pero tampouco tanto, non? Uh-huh. Ainda quedan aí moitos focos que hai que limar e todo eso, pero naquela época sí, o sea, era a religión, o Estado e punto, non había máis. E para as mulleres, menos ainda. O que sí me apetece decirlle aos nosos amigos é que hai veces que hai actos que están mal de maneira puntual, pero resulta que ao final están ben. E cousas que de maneira puntual están ben e ao cabo están mal. Ti xa sabes a que dous momentos vitais me refiro da obra, non? Onde consigues atraparnos a todos e ternos aí o corazón en suspense, porque ai, mamaciña, que vai pasar agora, non? Bueno, eu creo que, pues, todo o relato, toda a novela que queira chegar un poquinho á xente, pois ten que manter un poquinho en suspense, ten que dar un punto, ese puntiño, non? De que non todo sea pois unha balsa de aceite, que se resulte soso, non? Sí. Pois esa tamén era un pouco a intención, intentar atrapar a xente, o lector, non? E darlle pois ese punto de suspense tamén, que tamén o ten a novela un pouco. Claro que sí, sí, está moi logrado, a intriga, moi ben, moi ben. A verdade é que a min, de verdade xo digo, sin necesidade de quedar mellor ou peor, a min gustoume moito, non, sin nada por medio, pareceme además unha narración moi áxil, moi viva, moi limpa, como que nos colles da man que nos levas, eu non te quixen soltar, dende que te pillei, non quixen, a veces parecíame que viñas ti, a veces parecíame que viña a Sara, en ocasións a nai de Sara, porque aí hai unha voz, Sí, a ver, ese referente da nai, verdade? Que é sí, potente. O da nai, bueno, penso que nas miñas novelas sempre pasa un poquinho eso, non? Sí. O referente da nai, pois sempre ten un papel moi importante, pero eu penso tamén que para min tamén como lectora, non? Sí. Que o feito de narrar en primeira persoa fai que o lector se identifique máis e se meta máis na trama e no relato, non? Sí. E ao mellor eso pois tamén atrapa a unha amiga, de igual. E bueno, despois esa figura masculina que é verdadeiramente adorable o home, non? Aínda que sempre pensamos como que disto, a ver se tan adorable que algo ten por dentro, non? Pero bueno, consigues tamén un home interesante, non? Sí, a ver, cando pensamos nos alemáns, sobre todo a xente que estaba afiliada ao partido e tal, sempre vemos o lado negativo, pero aí había moitas persoas obrigadas e dentro de toda esa maraña había xente pois moi boa, non? Como era no caso. Claro que sí. Vences os prexuicios unha vez máis. Bueno, pois nada, pois vai empezar a presentación. Estamos aquí metidiñas nun recunchiño da Nobel que nos cederon para escondernos de algunha maneira e imos empezar esta presentación da túa magnífica obra pola que che dou os parabéns a Noraboa, de verdade, Maica. Bueno, pois, que decir, moitas gracias e alegrome infinito de que che gustase. Venga, corazón. Imos, Ana? Imos. Veña. Entonces, aparte de como era aquela vida en particular e o que puxo o Wolfram para a parroquia,
fun descubrindo, a medida que iba avanzando, fun descubrindo multitude de cousas que me parecían fascinantes. De repente a xente empezou a ter poder adquisitivo, a mina, que en principio, bueno, esta mina, que levaba aberta xa desde do 1914, na Primeira Guerra Mundial ou por aí, logo resulta que cando apareceu a Segunda Guerra Mundial descubriuse que o wolfram pois era, decía algún autor por aí, que era como para o que era a guerra, como sangue para unha persona, o sea que podemos dar unha idea do que supoñía para, digamos, a armamentística toda na Segunda Guerra Mundial. Pois aquí estamos xa no momento da firma de Maica e a súa casa da mina.